A recollida de mostraxes para avaliar o impacto dos temporais deste inverno nos bancos marisqueiros encara a súa fase final. A conselleira do Mar avanzou que nos vindeiros días terán os primeiros resultados que, dixo, axudarán a toma de medidas. Para valorar o efecto da baixada de salinidade nos bivalvos. Esperamos nos próximos días acabar o 100% dos bancos marisqueiros para ter datos reais dese efecto, os datos reais sobre a mortalidade e así poder evaluar que medidas debemos tomar para velar pola sostenibilidade do sector a medio e longo plazo. Hoxe estes traballos realizáronse no Banco Marisqueiro das Sinas en Vilanova de Arousa. Aquí a situación do sector é crítica. Vivimos o 95% que é do marisqueo, non temos outras artes que vendan aquí, e a situación é crítica. Por iso explicamos a situación que temos. Segundo os profesionais do mar, prácticamente todo o marisco está morto, algo que está a levar a moitas familias que viven do marisqueo a situacións límite. Ahora mismo temos urgencia de ingresos, porque nas mariscadoras ahora mismo non está cobrando nada. Tienen gastos de hipotecas, coches, comer el día a día al final, que las mariscadoras viven el día a día. A conselleira comprometeuse a axilizar as mostraxes e a toma de medidas. Dende a confraria de Vilanova adiantan que se non hai avances non desbotan mobilizarse. Eso esperemos, que chegamos a unha solución e que non teñamos que marchar toda a xente do mar, porque isto é unha situación moi grave e a este paso, dentro dun mes ou un mes e pico, a mitad da xente vai ir se non hai ingresos. E senón, habrá que tomar outro tipo de medidas, manifestacións ou facer algo que nos escoite, a xente do mar que nos escoiten, porque parece que somos os últimos en escoitarnos. Hoxe tamén se realizaron máis mostraxes da zona de Barbanza, en concreto no Banco Marisqueiro de Mañóns, en Cabo de Cruz.